Bueno, buenos días a todos. Buenos días. Vamos a dar la bienvenida a este webinar en el que se presentarán los resultados del proyecto ML4Milk, un proyecto que ha sido promovido y coordinado por el Cluster Alimentario de Galicia en la convocatoria 2021 del Programa de Apoyo a las Agrupaciones Empresariales Innovadoras del Ministerio de Industria y que busca mejorar la competitividad de las pymes a través de la transformación digital de las mismas. ML4Milk, que es uno de los 6 proyectos que hemos promovido en distintos sectores en los últimos 2 años y que en conjunto han implicado a 16 empresas en diversos proyectos, como decía, en distintos sectores alimentarios y con acompañamiento de empresas tecnológicas. Concretamente, en este caso, el proyecto ML4Milk tiene por objetivo desarrollar una plataforma de monitorización y análisis masivo de datos para el sector lácteo que ha permitido o que permitirá optimizar las variables del proceso a partir de la sensorización IoT de las condiciones de procesado, desde la granja hasta la fábrica y el producto final. Específicamente han desarrollado este proyecto 2 empresas lácteas a nivel piloto, como son Keizuer y Casa Grande Senceda, colaborando con Triple Alfa, empresa experta en analítica de datos, y Glaucor, empresa especializada en la automatización de procesos. Queríamos destacar asimismo que este proyecto se desarrolla en un contexto en el cual los distintos avances tecnológicos, como el Internet de las Cosas y el análisis de datos, Big Data, está creando mayores oportunidades en la adaptación del sector lácteo a un mercado cada vez más competitivo. En este caso, también veremos en la jornada de hoy aplicaciones que permiten mejorar el bienestar de los animales, la toma de decisiones en producción y la transformación y facilitar la comunicación y transparencia a lo largo de la cadena de valor de los productos lácteos. Desde la utilización de sensores para el comportamiento y salud de los animales, el análisis de la calidad de la leche y de la calidad del producto final, combinados con técnicas de datos e inteligencia artificial, permiten relacionar parámetros y extraer conclusiones que mejoran toda la toma de decisiones y, como decía antes, permiten optimizar y mejorar la competitividad de las empresas del sector en un entorno tan complejo como el actual. Sin más, queríamos dar comienzo a este webinar, en el cual, en primer lugar, Marcos Illacuriaga, de Casa Grande Senceda, Bernardino Santos, de Glaucor, y Antonio Saltar presentarán el caso de ML4Milk, cómo ha contribuido a desarrollar el ecosistema digital de Casa Grande Senceda. A continuación, Elio López, CEO de Innogando, nos presentará el desarrollo de herramientas RUMI para el sector ganadero. Y en un segundo bloque, Natalia Estevez y Adrián Quintero, de Keizuer, y Álvaro Dosil, de Triple Alfa, presentarán los resultados del proyecto centrados en la optimización de los procesos productivos de quesos de OP, Arzobio y Tetilla de la marca Bama. Finalmente, Álvaro Dosil nos presentará el proyecto Well Milk, financiado por CEDETI en este caso, y que estudia el efecto del bienestar animal sobre la calidad de la leche de origen. Por lo tanto, os invitamos a participar durante esta jornada activamente y podéis trasladar preguntas y cuestiones en el chat, y al final de cada uno de los bloques también se abrirá un pequeño debate para que podáis directamente trasladar cuestiones. Y sin más, pues damos la palabra a la primera participación de Marcos y Álvaro, cuando queráis. Bueno, buenos días a todos. Bueno, la idea que tengo es un poco presentaros el motivo por el cual nos hemos metido en este proyecto y a qué nos dedicamos. Soy Marcos Illacuriaga, responsable del proyecto y sostenibilidad de Casa Grande Senceda, y bueno, lo primero deciros que, como muchos de vosotros ya sabéis, pues tenemos 380 vacas ecológicas, que son las amas y señoras del lugar. Somos 47 personas y 2 burros muy listos. Tenemos 200 hectáreas de prados y bosques ecológicos en Galicia, y aquí tenemos nuestras instalaciones. Aquí, aunque no parezca, está la fábrica, la lechería, nuestra granja, nuestras oficinas,
en concreto son las oficinas, un bien inventariado cultural y con todos sus contornos de protección y problemas urbanísticos adyacentes. Y bueno, para comentar un poco, pues bueno, solamente deciros que la empresa empezó con Felipe y Victoria, dos apasionados ganaderos que eran periodistas, que compran la granja en los años 60, ahí puedes ver Xanceda en los años 60, y estas son las primeras 20 vacas que llegaron de Canadá en el año 68, triunfantes de un largo viaje entrando por Xanceda. Pero claro, eran apasionados ganaderos, pero no necesariamente rentables ganaderos. Eso les llevó aquí, bueno, vemos una imagen pensativa mirando el animal, ¿no? Mirar a ver cómo podríamos hacer y cómo se podría revitalizar esta ganadería para que realmente impulsara el rural, que es la finalidad que se buscaba, ¿no? Entonces, aquí nos encontramos con qué camino seguir y la solución fue pues, crear valor añadido. En principio, basándonos en 3 puntos, que es la sostenibilidad medioambiental, la sostenibilidad económica y la sostenibilidad social. Estos 3 puntos definirían toda la trayectoria de la empresa y también influirían a la hora de definir y conceptualizar este proyecto de datos, ¿no? Esa decisión de integrar y que todo pase por un ciclo natural del funcionamiento de la empresa. Un ejemplo de sostenibilidad muy claro es nuestro kilómetro 0,01 del asador de la yogurtería. Es difícil tener un kilómetro cero, pero bueno, esto es lo que más se aproxima. Y para poder crear valor hubo 2 pasos principales, ¿no? El primero es, lógicamente, entrar dentro del sello de agricultura ecológica. Como ya sabéis, tenemos una serie de normativas mucho más diferenciadas que otro tipo de certificaciones o que otro tipo de sellos. En concreto, nosotros solamente tenemos 2 vacas por hectárea, cifra que nos parece excelente para que un animal se pueda desarrollar libremente. No se usan pesticidas ni abonos químicos y las vacas nunca se encuentran estabuladas. El siguiente paso para la creación de valor fue la transformación. Aquí podéis ver un tocho de libro que son 400 páginas, que tiene una conclusión y es que se deben de lanzar yogures de altísima calidad. Ahora mismo su uso viene siendo esto porque las otras 400 hojas ya quedaron un poco atrás, ¿no? Y con los años acabamos teniendo pues, toda la gama de productos que tenemos. La cuestión es que somos especialistas en yogur y lo que no llevan son leche en polvo, espesantes, colorantes, conservantes, latas añadidas o cualquier otro tipo de cuestiones que no sean directamente naturales, ¿no? Lo que sí que llevan, pues 1 kilo de leche con hasta 2 litros de leche fresca. Dicho esto, comentar que nosotros realmente sobre lo que estamos trabajando ahora mismo, sobre el concepto de 360, ¿no? En el que cuidamos el ciclo completo de medioambiental, ¿no? ¿En qué consiste esto? Pues bueno, básicamente consiste en, como veis en el diagrama, conservamos 200 hectáreas de pastos, cultivos, bosques y humedales que no tienen ni pesticidas, ni herbicidas, ni fertilizantes químicos. En ellos criamos a los animales, cultivamos lo que necesitan, ordeñamos a las vacas, usamos la leche para transformarla en yogures y esto da trabajo a 47 personas que viven mayormente en el rural. Ya os digo que esto es una evolución natural hacia este modelo 360 desde la propia concepción, ¿no? Entonces, entendiendo que tenemos un ecosistema integrado y diferente al resto, tenemos que ver que no existe nada en el mercado de similares características. Por tanto, si tenemos un ecosistema y un enfoque 360, queremos saber qué es lo que está pasando, lo que necesitamos es tener datos fiables y poder hacer análisis respecto a estos datos. Y ahí es donde entramos en el proyecto Machine Learning for Milk. No, ¿qué queríamos conseguir? Pues queríamos centralizar todos los datos de nuestros sistemas, resolver los problemas del día a día aportando datos fiables que vienen de distintos puntos, ¿no? De los sensores, del SCADA, del ERP, de distintos PLCs y de softwares privativos que ya estaban existentes antes de que empezara la granja. Por otro lado, queríamos optimizar y conseguir buenos rendimientos en nuestros procesos, sobre todo para crear un ecosistema digital 360. Es decir,
si no tenemos todos los datos integrados y no somos capaces de analizarlos realmente, todos los datos que estamos generando nos funcionan desde el punto de vista de la operación, pero no nos funcionan desde el punto de vista del análisis, ni del análisis de negocios, ni del análisis de esas operaciones integradas dentro de todos los gastos y todas las digamos, cuestiones diferentes que hay que manejar. Es decir, tenemos una granja que da un determinado número de litros con unas determinadas características, con unos determinados parámetros de calidad, y lo que queremos es integrarlo con nuestros parámetros de proceso y nuestras calidades a la hora de hacer el proceso, ¿no? Y como una cosa influye en otra, pues lógicamente ahí es por donde pasa el crear una centralización de todos estos datos y poder tratarlos de manera conjunta, de manera que podamos coger una variable de un sitio, una variable de otra, integrarlas y así poder seguir creciendo en este ecosistema. Cada vez que se haga una infraestructura, un proyecto o una implantación nueva, podremos tener estos nuevos datos y así poder integrarlos dentro de la base de datos, analizarlos y demás. ¿Qué hicimos por nuestra parte dentro del proyecto? Pues analizar lo más importante, estudiar qué variables son relevantes, tanto en la biogranja como en la ecofábrica, y también unos parámetros de laboratorio procedentes en este caso del IGAE, ¿no? En la granja, pues salud de los animales y parámetros que afectan a la calidad de la materia prima. Sin eso no podemos hacer nada y por tanto es una cuestión que hay que controlar. Ya se hace, pero la cuestión está en, como os digo, poder integrar datos de distintos sistemas y juntarlos en una sola base de análisis, ¿no? Y después en la parte de fábrica, pues lo dicho, parámetros técnicos ligados a la calidad y la optimización del producto. Después, la siguiente cosa que hicimos fue estudiar los procesos productivos que afectan al proyecto, seleccionando las variables y validando estas variables. Deciros que pues, en fabricación, a título de ejemplo, de nuevo, hemos visto 236 variables procedentes de distintos centros, ¿no? Que son cámaras, pasteurizado, UF, envasado, fermentación, etc., ¿no? Para el laboratorio, en principio, pues tenemos 7 variables que consideramos que son las más importantes. Se puede mirar por lote, por litros, por tanque, pues, bueno, una serie de cosas, ¿no? Y después tenemos en granja, que tenemos la sorprendente cantidad de 205 variables, en las cuales se encuentran pues, parámetros reproductivos, distintos temas relativos a la salud animal, el control lechero respecto a también desde el punto de vista de laboratorio, el número de litros, podemos pues, caudales de la sala de ordeño, apuntes de veterinario para reproducción. Tenemos lógicamente todas las herencias de estos 20, desde los 20 animales originales hasta hoy. Seguimos teniendo todavía todas estas herencias ligadas. También sabemos cuál es la cantidad de movimientos que tiene una vaca. Tenemos apuntadas las enfermedades y todo esto lo podemos saber vaca por vaca, crotal a crotal, identificación por identificación. Esto, claro, nos lleva a ver que efectivamente sí que podemos ligar toda la parte de granja a la parte de fabricación y poder tener un control integral y sobre todo un histórico de todo lo que lleva ocurrido. Y con un histórico tan grande como el que tenemos, hace que las herramientas que tienen que ver con Machine Learning y la previsión de futuros datos sean fiables, porque al final lo que se necesita es una base de datos con un histórico importante para poder empezar a trabajar con este tipo de sistemas a una escala más grande. Esta es la primera aproximación que hacemos y de momento pues bastante exitosa, ¿no? Y ahora, bueno, paso la palabra a Nino de Glaucor, nuestro periodista en Ponteceso. Así que buenos días, Nino. Buenos días, reportero más dicharachero desde Ponteceso. Como estás? Moi ben. Aparte de ti tes un fondo moito máis natural que o noso. O noso é un fondo máis industrial. Ponteceso é o que ten a tecnología. Bueno, nós como empresa empezamos aí, casualmente o sábado cumplimos 6 anos desde o comezo da nosa actividade. Ao final aunamos a experiencia que tiñamos traballando en outras empresas, pero realmente o que nos demos cuenta desde o principio, o origen da nosa empresa foi un origen onde a automatización era, digamos, a base do que nós queríamos, no que nós considerábamos que era o elemento diferenciador de cada empresa. Entendíamos que a inversión que a xente está facendo, todo o mundo, o negocio principal de cada un é producir o que produce
moitas veces o que se estaba intentando, ou que se está intentando, é convertir a empresa de cada un nunha empresa multidisciplinar. É dicir, a xente que se dedica a vender queixo, resulta que se dedica a invertir en máquinas, a intentar modificar máquinas que recibían, a intentar tomar decisións productivas sin ter en cuenta a experiencia dos demais. Eso, a nós, desde o noso punto de vista, é un error, porque se ti vendes o que sea que vendas, pois está claro que eres especialista niso, pero digamos que deberías de deixar o entorno da túa producción a outras empresas que sí sean capaces de darche unha solución e unha mellora respecto ao teu proceso. Entón, nós nacemos como unha empresa simplemente automatizadora, unha empresa con certa experiencia na automatización e na gestión de proxectos de automatización, pero despois empezamos a darlle o que nós chamamos unha pequena diferenciación respecto ao proceso automático, que era o conocimiento do proceso en sí mismo. Unha dos nosos primeiros clientes, unha das primeiras empresas que, digamos, que nos axudou a promocionarnos e que confiou en nós, foi Casa Grande de Xanceda. O noso vínculo con Casa Grande de Xanceda é moi importante, pero sobre todo creemos que é importante porque eles nos aportaron a nós conocimientos do seu proceso, a posibilidade de colaborar e crecer ao seu lado, e despois nós queremos pensar, somos un pouco hedonistas, en que nós tamén fomos capaces de darlle a Casa Grande de Xanceda, pois, digamos, parte da tecnología que nós conocíamos e parte dos conocimientos que nós estábamos adquirindo para solucionarlle eles non só as cousas que eles necesitaban solucionar, senón aquelas cousas que no futuro se convertirán en ferramentas que lle permitiran solucionar, digamos, as melloras que ao final eles están abocadas a facer, porque ao final, por moito que sepas traballar nunha dirección, despois sempre hai un montón de camiños que tens que explorar. E aí estou moi de acordo con Marcos cando decía que hai un montón de ferramentas que se están implementando que te van a axudar non só na toma de decisións, sino que ademais te axudan a que no futuro as decisións que tomes estén basadas en algo. Podes te confundir ou non, pero estén basadas en algo. Nos demos cuenta de que conocer o proceso era interesante, porque o que ofrecíamos non era solamente unha simple automatización, uns simples cambios, ou sustituir o proceso dunha persona por o proceso dunha máquina. Nos entendíamos, e creo que o entendemos correctamente, pero non somos os únicos, evidentemente, que ese proceso de automatización é un proceso no que se melloran partes que hasta ahora mismo non estabas facendo, e que se melloran directamente tomando como referencia o que un operario ou un procesador fai. Pero despois, a partir de aí, das un montón de consecuencias, hai un montón de consecuencias respecto ao que ti faz, que o que che permiten, como no caso da nosa relación con Xanceda, é ir optimizando ese proceso que ti, de feito, non sabías que estabas facendo mal. Entón, aí, o que decía Marcos de que os datos eran importantes, para nós consideramos que é estratégico e vital. Además, é outro fenómeno, a automatización mezclase con cambios sociales moi importantes, porque cada vez os tipos de produtos se teñen que facer para familias máis pequenas, é un proceso que é imparable, as familias monoparentales, as familias de persoas que viven solas, os consumos moito máis extendidos de multiproducto fan que os procesos teñen que ser distintos, porque os envases son máis pequenos, os produtos teñen que ser máis dinámicos, ten que haber, sobre todo, unha pretensión de ser máis chic, máis moderno, máis tradicional, máis o que sea, pero levado moito máis ao extremo. Antes había unha homogenización máis simple dos produtos, basábanse solamente na calidad. Ahora, básense en moitas máis cousas. E esa forma de acercarse a ese tipo de produtos que ti necesitas facer, solamente se pode conseguir optimizando o proceso que xa conoces, facendo que ese proceso sea homogéneo e perfecto, e despois dándolle aqueles atributos que normalmente solamente unha empresa que teña experiencia este noutras, digamos, este na competencia, poda conseguir que esa toma de decisión sea basada en experiencias que outros lle funcionaron. Entón, nós aí sí que intentamos tamén aprender dos errores ou dos acertos dos demais. E despois, outra cousa moi importante, aparte de dos cambios sociales, os cambios económicos,
que permiten que haxa xente que teña a forma de acercarse aos produtos de maneira moi diversa, o cual tamén é necesario que se automaticen e se homogenicen os produtos. E despois que se está universalizando o uso da tecnología. Estáse universalizando o uso de sensórica, estáse universalizando o uso de máquinas cada vez máis complejas e cada vez máis automáticas que permiten que esa tecnología reduzca o seu precio. Co cual, canto máis se utilicen, máis baixo o precio, máis se siguen utilizando e a xente empeza a sacar mellores conclusións deses datos. Por lo tanto, a nós, ese conocimiento dos procesos serviu-nos, creo, para ser mellores automatizadores. E o conocimiento profundo da automatización serviu-nos para ser capaz de dar solución a esos procesos que cada vez conocíamos mellor gracias á automatización. Despois, cantos máis usuarios e máis clientes e máis produtores poden usar esta tecnología, dámonos cuenta de que son máis estrictos á hora da utilización deso. Antes, un proceso de pasteurización era un proceso onde se registraba nun papel porque che pedía o organismo correspondiente, a xunta ou algún IFS, algún cliente. Ahora mismo, naquel momento, era o propio queixeiro. Digo queixo porque é un produto que está moi extendido e que todos conocemos. Naquel momento, o queixeiro sabía como estaba o pasteurizado por como se comportaba a cuajada en Cuba ou por un montón de experiencia que ese hombre, ese señor humano, tiña para poder analizar que masa tiña, que queixo tiña, como cortaba, cal era o grano, mil cousas que él era capaz de analizar en tempo real debido á súa experiencia, gracias á súa experiencia. Eso ahora mismo xa non sirve porque hai máis rotación, a xente, digamos que tende a estar menos tempo nas fábricas, tende a haber máis dinamismo e máis mobilidade laboral, e necesítase algo que parametrice eso, porque xa non sirve que o queixo sala máis ou menos igual, o queixo ten que salir grandes tiradas, todo igual, cos consumos totalmente controlados, e con un produto que se comporte exactamente como queres, que teña a humedade que queres, que o lilian se comporte de certa forma, que teña esa palatalidade, ese sabor, ese corte, untuosidade, mil cousas. E esas mil cousas non se poden estar basando na experiencia dunha persona, porque as fábricas cada vez tenden a producir máis, cada vez tenden a facer economías de escala. Eso que facía que grandes corporacións tuveran un produto máis homogéneo e un produto con moito mellor precio. Que pasa? Que agora universalizouse esa utilización de tecnología e esa gran barrera de entrada xa desaparece. Aí é onde creo que foi un acerto que moitas empresas como Obama ou Casa Grande de Sanceda apostaron por ter que ese proceso que tiñan que registrar non só tuveron un registro, digamos, legal, senón que tuveron un registro de proceso, un registro para a toma de decisións. E aí nós entendemos perfectamente que eso era moi sencillo, se conseguías automatizar mellor porque tiñas máis sensores e se conseguías tendo máis sensores que esa automatización fora mellor para a produción. E, sobre todo, para que o cliente pudera tomar datos. Para iso, evidentemente, hai que sesgar eses datos, transformalos, modificalos. Nós, na nosa parte, o que fixemos foi, efectivamente, gracias por pasarme, estaba empezando a falar, nós, neste caso, o que entendemos é que todos eses elementos que recibían datos ou que emitían datos, nese caso, aí puxamos nesa transparencia, puxamos un caudalímetro e máis un sensor de temperatura, pero hai infinitos, o sea, desde densidade, ahora pódense medir densidades, niveles, alturas, viscosidades, mil cousas. Esas cousas que se poden medir, despois ejecútanse os procesos que teñas automatizados sobre, neste caso, puxamos bombas e válvulas, pero hai un montón de cousas, un montón de elementos que poden utilizar eses datos adquiridos para a toma de decisións. Pero claro, eso, o bo que ten é que é o necesario para que ti podes automatizar mellor. Canto mellor teñas detectado os procesos onde ti estás implicada a automatización, mellor podes automatizar, mellor sale o proceso, mellor toma de datos, mellor toma de decisións. Nós aí o que fixemos foi intentar integrar eso en autómatas
que tuveran, por unha parte, un programa útil, un programa estándar para que se houbera que facer calquer modificación para unha modificación en tempo real do programa e adaptarnos ao proceso facilmente sin ter que facer grandes alardes. E despois, con esa automatización que nós xa tiñamos claro, o que tiñamos que conseguir é que nós neste caso utilizamos o Aveva Insight, o que conseguíamos con eso era transformar todos esos datos que sirven para a toma de decisións automática no proceso, nos sirvan tamén para que, neste caso, Casa Grande de Xanceda, mediante a transformación deses datos nunha base de datos gigante, se pode jerarquizar esa forma de jerarquización. O sea, que no lo sabes, porque neste caso, tú al final si llamas al centro de salud, te llamas al centro de salud. Neste caso do proceso, esa base de datos nos permite non só acceder a eses datos, senón acceder dunha forma lógica e que tanto para o cliente como para a transformación final sea unha toma de decisión real. Neste caso, nós o que intentamos é que con esa base de datos todos os elementos estuveran segmentados en un funcionamiento que nós consideramos que ese funcionamiento era despois moi complementario coa linealización hacia atrás deses datos. É dicir, non solamente a base de datos nos sirve para registrar eses datos, estou dicindo datos moitas veces, pero para nós é moi importante. Eso non só nos sirve para registralos, senón que aguas arriba nos sirve para a toma de decisión nos procesos unha vez que teñamos a automatización. E iso foi o que nós fixemos en 1000x1000 ou ML41000. Ser capaces de gestionar eses datos, ser capaz de almacenar eses datos de unha forma razonable e ter unha automatización que sea o suficientemente lógica como para que despois eses datos nos sirvan a nós e sirva tamén a produción. Ahora mismo podo dar paso a Antonio Sartal de Triple Alfa, que non sei onde se encuentra, pero devolvemos aos nosos estudios centrales aí con Marcos. Moitas gracias. Moitas gracias, Nino. Paso a compartir pantalla. Escoitadesme ben? Sí, perfecto. Vese ben a pantalla, entonces, non? Sí. Vale, pois nada. Seguindo co proceso que comentaba ahora mismo Nino, entra no proxecto Triple Alfa. Moitos dos que estades aquí nesta charla xa nos conocedes. Triple Alfa dedicámonos a, como reza aí o noso leitmotiv, axudamos aos nosos clientes nos procesos de generación, gestión e análisis de datos. Con que objetivo? Co objetivo de extraer todo o valor de negocio, que vai moi asociado á filosofía que comentaba Marcos ao inicio da charla, a esa filosofía 360. Como comentaba Marcos tamén, vemos que granxas como Casa Grande de Xanceda ou factorías como no caso de Bama teñen moitísima información en diferentes formatos, información en diferentes sistemas, información con diferentes tipos de refresco, con diferentes tipos de cadencia nesa recollida de datos. Entón, o que buscamos a través de Triple Alfa, que a axuda das dúas empresas, por suposto, xa vos irei mostrando a folla de transformación digital, e que a axuda dos verdadeiros capturadores desa información, vale? Como pode ser neste caso Glaucor, ou no caso de Bama coas empresas coas que colaboraron, Maímbar, etc. Entón, o que facemos é ir escalando nesta pirámide de valorización dos datos, transformando estes datos en información, esta información en conocimiento, este conocimiento en toma de decisións. Buscamos convertir, buscamos que estas empresas se convirtan, e eles mesmos o buscan tamén, en empresas data-driven. Que significa eso? Que as decisións, tanto operativas como tácticas como estratégicas, se tomen en base a datos. Ese é o objetivo. Para iso, o que facemos, o que os decía tamén, xa moitos de vos conocedes a Triple Alfa, o que facemos é combinar data science con manufacturing expertise. Que significa eso? Bueno, pois parte do noso equipo é experto en análisis de datos, pero tamén unha parte do equipo ten unha trayectoria, un background na análisis de procesos, na análisis e optimización de procesos, e particularmente no sector alimentario.
Por que mostro aquí o noso equipo? Bueno, porque é importante neste proceso que falamos, no proceso de ML4Milk, neste proxecto, participaron 3 tipos de perfiles, vale? Atendendo a cada unha das etapas do proceso que vamos a ver despois. Un perfil, que é o que vedes en azul, máis de análisis de procesos, de intentar detectar esas preguntas de negocio que comentaba Marcos e que despois comentou Nino, detectar esas preguntas de negocio para explotar esa información para a toma de decisións. Unha vez que se detectan esas preguntas de negocio, que se detectan esas problemáticas, moitas veces nos comentamos que para detectar eses KPIs clave ou para detectar esas preguntas clave de negocio, o que temos que pensar é que é o primeiro que miras cando chegas ao teu posto de traballo. Que miras? Miras as mermas, miras a productividade, miras o OE, miras o nivel de asentismo, miras a planificación. Que tipo de variables miras para saber se vas a ter un día tranquilo ou vas a ter un día fastidiado? Pois esas son as variables que temos que recoller. E esas son as variables que temos que correlar. Esas variables dependentes, eses KPIs, temos que correlar con todas esas variables que nos comentaba Marcos e que nos comentaba Nino. Unha vez que temos esa pregunta de negocio identificada, entra en marcha xa o equipo de análisis. Son os que vedes aí en naranxa. Habitualmente, se o primer tramo está formado por enxeñeiros de organización, industriais en xeral, o segundo tramo está formado máis ben por matemáticos, físicos, enxeñeiros electrónicos, xente xa que está máis acostumada a traballar con bases de datos, a analizar datos e a ver modelos de datos. E finalmente, na última parte que vedes aí en morado, xa é a parte que neste proxecto non entrou tanto non tivo tanto protagonismo, é a parte que se dedica a desarrollar arquitecturas, vale? A desarrollar as nosas arquitecturas na nube, a analizar as arquitecturas que necesitamos, os sistemas que necesitamos, o hardware que necesitamos. Despois vamos a comentar, pero, por exemplo, un dos cambios grandes que houve neste proxecto é que inicialmente se plantexaba unha estrutura na nube, finalmente foi unha estrutura on-premise. Eso, pois, tuvo os seus pros e os seus contras. Bueno, ao final o que conseguimos é que ese data lake que buscábamos generouse igualmente con algunhas diferencias, pero sobre todo co mesmo obxectivo. O obxectivo 360 que comentaba Marcos, de recoller esos datos, analizar esos datos e tomar esas decisións para a mellora dos obxectivos estratégicos. Bien. En que consisteu entonces esta ruta? Bueno, pois esta ruta, compartida tamén, por suposto, co Plusaga, vale? Ainda que aquí non apareza, ao final o Plusaga é o que fai desa masa aglutinadora, dese coñecemento de procesos e tamén dese coñecemento do sector, e desa labor de gestión que nos fai chegar pois a estes plazos en proxectos que, ao fin e ao cabo, son moi, moi cortos. Os que conocedes estes proxectos parece que poden ser proxectos con unha certa duración, pero son proxectos moi cortos. Por qué? Porque entre que se resolve a axuda, entre que conoces os procesos dos clientes, entre que se plasman os objetivos do proxecto en actuacións realmente digamos, moi pragmáticas na planta, e nos encontramos cos problemas que sempre hai, os que nunca contas, pois, ao final o proxecto quedase nun tempo moi reducido e é fundamental a xestión que pode exercer pois, un órgano externo que nos aglutine a todos para chegar a bo porto, non? Entón, neste proceso, nos habitualmente falamos de 5 etapas que se corresponden casi de forma paralela cas etapas que se levaron a cabo no proxecto, que é identificar os KPIs, recoller os datos, estruturar os datos, extraer valor a esos datos e visualizalos. Vale? Esa etapa de visualización final, que é que tamén vamos a ver agora ao final da presentación, a veces é a etapa, digamos, máis curta ou máis vistosa, por suposto que é a máis vistosa, pero non é a que máis tempo leva. A que máis tempo leva é a recollida, a estructuración e extracción do valor dos datos, que é unha etapa moitas veces gris. Fálase nestes proxectos de machine learning, fálase de business intelligence, pero onde realmente se consume o tempo, onde se consume o 80 hasta o 90% do tempo, en recoller esa información, en estructurar data lakes robustos. E iso foi o que nos pideu Marcos desde o principio, que buscaba, tiña moita información,
bueno, despois vamos a ver, non quero facer spoilers, tiña moita información de diferentes sistemas, de diferentes entornos, entón o que quería era poder ter esa información ben estructuradiña e ben relacionada para que? Para dar solución aos obxectivos que se plantexaron neste proxecto, por suposto, pero tamén para no futuro crecer e seguir explotando esa información. Como comentaba Roberto ao inicio, este é un proxecto que busca a optimización dos valores agora e busca a optimización dos valores no futuro, sobre todo no futuro. Porque canta máis información teña este tipo de sistemas, como sabedes, pois máis inteligente se vai a volver, mellores decisións vai a poder tomar. Ok? Entón, primeira etapa, xa sin profundizar moito máis. Primeira etapa, identificar os KPIs. Como vedes, están aquí estas tres figuras que vos comentei antes, Business Translator ou Product Owner, Data Engineer e Científico de Datos. Ok? Entón, nesta primeira etapa, é unha etapa clave, que foi a que levamos a cabo con Xanceda e con Glaucor, esta primeira etapa tamén xa ca unión da segunda, é onde identificamos esos KPIs clave. Esos KPIs como poden ser proteína, factor de concentración, nivel de grasa, e correlacionado con esas variables de proceso e de ganxo, como vades a ver no dashboard final. Bien, segunda etapa, recolle e estrutura os teus datos. Como vos decía antes, tuvemos que contactar co proveedor do ERP, con Distritalk, tuvemos que recoller esta información de planta a través da información que nos suministrou Glaucor. Esta etapa, obviamente, é a máis, para nós, desde o noso punto de vista, é a máis sinxela, porque contamos con un partner, xa non é alguén que tiñes que pedir, digamos, un traballo extra, senón que é un partner do proxecto. Tamén traballamos con Uniform Agri, que é un destes software privativos que nos comentaba antes Marcos. Recollida de información tamén, sempre hai algunha información en formato Excel, información do legal e do mapa. Vale? Entón, non vou entrar moito en que é un data lake, despois o meu compañeiro Álvaro falará máis do que é un data lake e dos diferentes efluentes que se poden dar, diferentes tipos de formatos de datos. Buscamos non repetirnos entre unha presentación e outra, porque ao final a nosa labor nos dous proxectos é, digamos que a folla de ruta é a mesma, aínda que despois as problemáticas son diferentes. Cales foron aquí as principales problemáticas, os principales retos? Bueno, pois, como vos decía, a automatización de extraccións, modificarnos dun entorno onde nós nos sentimos moi cómodos, que é o entorno cloud, a unha solución on-premise. Bueno, pois non é o noso hábitat natural, pero adaptámonos. A ingesta de datos de Uniform, bueno, pois requiere, todos estes tipos de sistemas requieren unha comprensión previa deses entornos, requieren unha comprensión previa tamén nos scripts para optimizar esa información, etc. E, por último, a ingesta de datos do ERP. Vale? A veces, pois tamén son ERPs a medida, dademos conta que aquí estamos falando de Distritalk, pero podemos traballar pois con ERPs como SAP, Navisio, e incluso AS400, hai moitísimas variedades no Odoo. Entón, cada un exige o seu propio conocimiento. Que vos vou a contar? Como comentaba antes Nino, ahora cada vez este tipo de entornos son máis especialistas e máis especializados. Entón, tamén requieren a veces un conocimiento moi preciso que costa encontrar. Entón, bueno, pues tens que ser un pouquiño, permitidme a expresión, home orquesta, adaptarte a calquer situación e ser pois eso, moi resiliente. Entón, definición dos KPI, recollida e estrutura dos datos, extracción dos valores dos datos. Cal é a filosofía que se busca nesto? Como é o funcionamento que pretendemos que vexa Casa Grande de Xanceda ou posteriormente nos das boas que tamén vades a ver de Bama na seguinte presentación? O que vemos é unha filosofía de funcionamento moi sencilla. Temos unhas condicións de entrada, que son as variables independentes, temos unhas condicións de salida, que son as variables dependentes, a veces marcanse as primeiras, ás veces marcanse as segundas. O que sí que buscamos é, en base ao análisis do histórico, facer un análisis predictivo. Eu, coas condicións de entrada, facendo esas correlacións, esas regresións, esas asociacións entre as variables, xa sexa con diferentes metodoloxías, vale? Non vou profundizar aquí nelas. O que sí que tamén vos comento é que non matamos moscas a cañonazos. Non buscamos eso. Ao final, a ferramenta que está por detrás, para vos, que aquí habrá moitos gandeiros, habrá moita xente da industria agroalimentaria,
A ferramenta non é tan importante. O que é importante é que conclusión saco con ela. Entón, eu teño as condicións de entrada e con esas condicións podo predecir as condicións de salida, proteína, grasas, litros, etc. Que me permite eso? Pois o que me permite eso é simular diferentes escenarios, sin chegar a ser isto, nin moito menos, un xemelo digital, simular diferentes escenarios para eu modificar estas condicións de aquí. Estas condicións, estas variables de manejo, estas variables de proceso, xa sexan para fora da fábrica ou para dentro da fábrica. Isto é o que buscamos. Isto é o que buscamos. Nestes sistemas que vedes aquí, é un sistema de predicción con certa inteligencia, pero non vai a facer prescripcións. Poderíase facer prescripcións? Sí, poderíase facer prescripcións. Por qué? Porque ao final, se nós temos as variables de entrada, podemos predicir as variables de salida, nós podemos establecer unha serie de reglas que digan, cando se dá esta situación, como comentaba antes Nino, ao final agora podemos monitorizar multitud de variables e podemos lanzar alarmas a esas variables, xa sexan en tempo real ou variables a posteriori, ou alarmas a posteriori. Pois esas indicacións que podemos lanzar son esas indicacións que nos van a permitir unha prescripción de proceso. Ok? Isto sería por fora, por dentro que hai? Por dentro hai dúas etapas clave. Unha etapa previa de modelado teórico, vale? Donde aquí a labor de Casa de Grandes Xanceda é fundamental, donde establecemos esas primeiras correlacións, esas correlacións clave entre variables. Por que son clave? Porque por moitos datos que por moitos datos que teñamos, temos que caer na conta que todavía non estamos con sistemas Big Data. Todavía non estamos en entornos Big Data, que as famosas 5 Vs ou 7 Vs das que se suele falar. Vale? E, por outro lado, unha labor xa de análisis de aprendizaje, vale? De probar esos modelos e facer esas prediccións. Como vos digo, vamos sempre de modelos o máis simples posibles, como pode ser unha simple regresión, como pode ser unha clusterización, como pode ser un análisis de medias, unha comparación de medias entre diferentes poblacións, hasta sistemas máis complexos como random forest ou redes neuronales. Bien, este é o dashboard final, e xa dou paso tamén a Marcos para que comente tamén o seu propio dashboard. Como vedes, temos á esquerda unha serie de variables que podemos modificar e en función desas variables que modificamos, pois podemos analizar a situación de diferentes KPIs clave e facer diferentes tipos de análisis. Marcos, douche paso. Vale, bueno, pois moitísimas gracias. Este é un dos principais, pois, digamos, resultados que temos desta integración de proxectos neste dashboard, que en principio parece moi sinxelo e habitual. Realmente atópase moitísimo traballo detrás, tanto por parte de Glaucon Ingeniería como por parte de Triple Alfa. Tamén quería, bueno, nombrar a outra xente que se non participou como socio no proxecto, sí que aportaron moito, como pode ser o caso de Crece, de uns dos nosos informáticos, en concreto a mí, que estivo moi volcado en isto, abrir todo tipo de máquinas virtuales, servidores, buscamos puertos que se cruzaban entre distintos programas para poder solventar todos estos problemas técnicos, VPNs, firewalls, bueno, distintos tipos de cuestións que van surxindo cando un está facendo este tipo de proxectos, non? Tamén contamos con axuda de Uniform Agri, en concreto esta xente que son os que teñen o software de granxa, con axuda de Distrito K, co tema do ERP, non? Entón, ao final, todo isto conxúntase na nosa base de datos, e a nosa base de datos despois podemos digamos, empregala desde distintos tipos de visualizadores ou analizadores de datos, que isto é un pouco a idea base coa que queríamos traballar. Este é o caso, por exemplo, dun dos softwares privados que usamos, que temos implementado na empresa e todo o mundo ten acceso a él, todo o mundo que teña conta de usuario. Este é o noso primeiro dashboard neste sistema. En este podemos ver parámetros que son tanto da granxa como da fábrica. Parámetros incluso que relacionan, como o caso de relación do factor de concentración volumétrico co porcentaxe de proteína obtido por datos de granxa. Entón, claro, discretizando estas variables chegamos a conclusións ao final bastante sencillas, pero que nos poden dar
digamos, eses indicadores principales de como de ben ou como de mal estamos facendo as cousas e incluso como poden ir. Aquí, por exemplo, vemos na parte inferior un predictivo do factor de concentración volumétrico respecto do tempo. Podemos ver esa pequena zona gris, aí temos un promedio, unha media, unha mediana. Vemos que ao final se acaba mantendo bastante ben a concentración que buscamos. Pode haber picos na gráfica, pero estes picos sempre se corresponden con sensores. Hai que darse conta, claro, que o factor de concentración volumétrico é unha medida derivada, non unha medida primaria, co cal, ao final, sempre pode haber discrepancias entre un dato e outro, dependendo de cuestións asociadas, sobre todo, ao tempo e ao momento no cal se está recollendo o dato. Entón, claro, partindo desta base, sí que vemos que a media pódese calcular de unha maneira axeitada e podemos calcular cal está sendo a nosa media e cal vai ser a nosa media nos próximos tempos, tendo en conta isto, neste caso, esta predicción, un alisado exponencial, un suavizado exponencial con alisado, ao final, pois eso, danos unha indicación de por onde poden ir os tiros. Todo isto, lóxicamente, está posto de unha maneira gráfica, pero podese poñer en tabla e demais para que se poda visualizar número a número e se podan depurar datos máximos, mínimos, etc. A nosa intención é seguir traballando neste sistema para poder ir perfeccionando e ampliando pouco a pouco a todos os ámbitos da empresa. Á dereita podemos ver a relación entre o factor de concentración volumétrica e porcentaxe de proteína, que son dos parámetros que se obteñen de bases de datos diferentes, un provén de Uniform e outro provén dos nosos sistemas SCADA, que veñen, a súa parte, polos PLCs, este, polo tanto, conectado con sensores. Podemos ver como é unha recta prácticamente horizontal, que é exactamente o que se busca neste tipo de máquina, co cal, a ver, a desviación que temos respecto da cantidade que queremos é onde podemos saber se esa máquina está funcionando dentro ou fora de punto, co cal, unha detección de anomalías a este nivel podría ser moi interesante. Seguiremos traballando neste aspecto. Temos, por exemplo, o número de litros que producimos nos últimos 30 días, que é o número de 131.680. Temos arriba en velocímetros que indican mínimos, máximos e medias que temos en cada un destes parámetros: porcentaxe de graxa, proteína, litros de cada vaca ao día, e factor de concentración da ultrafiltración de media. Claro, dependendo do tipo de produto e demais, haberíamos novos dashboards con cada un dos novos produtos. E un pouco o tema vai por aquí. Poder facer dashboards e monitorizar desde distintos puntos, digamos que isto ao final é o noso entregable. De nada, pouco máis que dicir, todo isto podemos levar en función do tempo. Darvos moitísimas gracias a todos por asistir, e para o que queirades, aí tendes o meu correo electrónico e quedo a vosa disposición. Bueno, gracias Marcos, Nino y Antonio por vuestras presentaciones. Tendríamos unos minutos para preguntas, por si alguno de los asistentes quiere hacer algún comentario, cuestión. No, parece que ha quedado todo muy claro. Bueno, en ese caso pasamos a la siguiente presentación del programa. En este caso será Elio López, que es el CEO de Innogando. Nos va a presentar su herramienta Rumi que han desarrollado. Bueno, decir que Innogando es una de las empresas que están siendo apoyadas a través de la Business Factory Food que Clusaga y la Xunta de Galicia promueven. Y nada, Elio, cuando estés listo, sí. Empiezas. Non sei se ve a miña pantalla ou non se ve. Sí, se ven. Está todo correcto. Bueno, sí. Eu vou falar en galego, non sei se vos non importa. Vale, pois, bueno, gracias pola presentación, moitas gracias aos que fixeron a presentación anteriormente, porque a verdade é que é moi interesante esas análisis e esas conclusións ás que se chegan, non? Bueno, eu son Elio López, son veterinario, son gandeiro e son tamén o CEO de Innogando. E, bueno, vou vos presentar un pouquiño o que estamos a facer.
Nós sí que é certo que estamos un pouquiño xa desde facer a sensórica ata sacar conclusións, pero sí que é certo que estamos moi centrados pois, na parte animal, non? Aquí están os nosos obxectivos, non? Nós, por un lado, en primeiro lugar, queremos axudar os gandeiros a tomar decisións diarias no seu día a día. Temos, bueno, a través dun dispositivo que presentarei despois, pois queremos axudarlle, pois eso, detección de celos, enfermidades, xestión da explotación, no caso de gandeiros que están en extensivo, pois tamén xestión do pasto, xestión das fincas, cadernos de pastoreo, bueno, un pouquiño todas as xestións que poda levar e todo o que podamos axudar a recoller datos coa nosa sensórica, non? Porque xa sabemos que na maioría dos casos o principal problema é a recollida dos datos. Por outro lado, tamén queremos chegar ao consumidor. Sabemos que o consumidor pois cada vez máis quere coñecer a orixe das súas producións, de producións pois sobre todo que teñen un valor engadido, como pode ser ecolóxica ou como pode ser pois o leite de pastoreo. Entón queremos chegar tamén con eses datos e dar trazabilidade ao consumidor, dar esa transparencia que tamén se necesita para diferenciarse no lineal. E por último na industria, pois tamén, sobre todo a industria farmacéutica e a industria láctea, pois tamén permitirlles dar esa trazabilidade e a farmacéutica sobre todo tamén poder analizar como funcionan os seus tratamentos. Se nós temos datos dos animais e temos datos dos tratamentos que se utilizan, pois podemos chegar a sacar relación de como están funcionando estes tratamentos na granxa, non? Pois, partindo deses problemas que son localización, a saúde e celos e a trazabilidade, pois chegamos a esta solución que é Rumi, é un dispositivo intelixente para monitorizar gando. Permítenos monitorizalo en calquera lugar, tanto en intensivo como en extensivo, sen necesidade de cambiar as baterías. Bueno, permítenos identificar 5 actividades que son comer e xogar, rumiar, camiñar, descansar, pastar, a localización GPS e tamén o número de pasos que dá. Con eso, bueno, vai xunto unha antena para ter cobertura en calquera lugar. É unha das cousas que no rural é fundamental, as comunicacións. E a través dunha aplicación o gandeiro ten todo o rebaño controlado. Proporcionámoslle estas cousas básicas, localización, detección de celos e enfermidades e tamén a certificación do produto. E iso todo pode verlo nunha aplicación de desarrollo propio que fixamos nós. Aquí veo un mapa o que están facendo os seus animais en tempo real. Vemos o que fixeron ou por onde andiveron nas últimas 24 horas. O que fixo nas últimas 6 horas nesta gráfica, en un código de colores, sempre temos este mesmo código de colores. Azul é descansar, verde é pastar, amarelo é comer e xogar, violeta é camiñar e laranxa é rumiar. Bueno, aquí temos datos en xeral do animal, pero datos moi xerais como raza, idade, estado, cando lle tocaría ser o próximo celo, intervalo entre partos, os partos que tivo, e despois tema de estadísticas que nós utilizamos para detectar problemas ou patróns de comportamento, como celos e enfermidades principalmente. Aquí a esta aplicación chegaríanlle todas as alertas. Bueno, teríamos aquí todo o historial do animal, a golpe de clic, que sexa moi sinxelo. Podería engadir calquera tipo de evento. Para ter, ao final, buscamos que a aplicación sexa un CRM da granxa, pero moi sinxelo, que sirva para calquer gandeiro. Despois temos unha pantalla principal no que se ve pois tamén un pouquiño a situación xeral, o que están facendo todos os animais, as que están vacías, preñadas, inseminadas, en preparto, en posparto, bueno, que teña un pouquiño toda a relación de datos na palma da súa man. Esta aplicación pois, podes descargar para Apple e para Google, de feito incluso temos unha demo
para que poda ver todo o mundo. E, bueno, esta aplicación, o que está por detrás, pois nós por detrás temos unha serie de datos que son os que analizamos. Aquí temos, bueno, un dashboard principal, a nivel, isto máis a nivel técnico, estes son os datos que analizamos. Aquí temos as actividades por hora, seguimos co mesmo código de colores. E aquí, por exemplo, aquí é como se verían as variacións nun animal. Por exemplo, aquí temos un celo no que o animal deixa de descansar, baixa moito o tempo que descansa, baixa tamén moito a rumia e aumenta moito o tempo que camiña. Tamén aumentaría o número de pasos, bueno, pero a nivel xeral aquí vese claramente que hai unha variación significativa respecto á normalidade do animal e bueno, isto é o que detectamos. A partir desto, chegamos a detectar o punto óptimo para inseminar tamén en función da ovulación. Sabemos cando, unha vez que nos detectamos o pico de actividade para nós, pois sabemos cando é a hora óptima para inseminar, e iso evidentemente pois mellora as tasas de fertilidade e de produtividade dos animais. Aquí, por exemplo, temos unha patoloxía digestiva, descolocouseme este círculo. Aquí o día 23 de maio vemos que baixa moito a rumia, o vermello baixa moito, aumenta o tempo que descansa, entón nós aí detectamos unha anomalía, recomendamos ao gandeiro vigilala ou, bueno, explorala, como non, veu o veterinario, recetou, bueno, tiña un problema de cetose, tratouna co seu tratamento, empezou a mellorar, mellorou un pouco, pero o día 25 volveu a empeorar. Nós volvemos a avisar que isto non, as cousas non ían ben, que a rumia seguía caendo desde o día anterior. Tiña un problema de desplazamento de abomaso, que se operou, bueno, interviuse quirúrxicamente, ca súa correspondente melloría. E, sen embargo, o día 28 volveu a caer a rumia porque non se resolvera correctamente este desplazamento e tuvose que volver a reintervir. E despois, a partir deste día, pois vese a evolución do animal, como empeza a aumentar a rumia, disminuye o tempo que descansa, bueno, ves un pouquiño incluso como responde a un tratamento animal con datos obxectivos, non é só mellorou, non, sabemos canto aumentou a rumia ao día seguinte do desplazamento, como foi a intervención, bueno, a verdade é que se extraen moitos datos e moitas conclusións dos datos analizados. Por outro lado, tamén instalamos sensores pois de temperatura, humidade, CO2 e compostos orgánicos volátiles para intentar tamén correlacionalo con calidade de leite, enfermidades. Ao final é un sensor de baixo custe que nos permite tamén correlacionar os feitos tamén con condicións meteorolóxicas, incluso pois cas propias instalacións, co tempo, para facer tamén medicina preventiva, non? Despois, por outro lado, o que vos comentaba a trazabilidade, estamos desarrollando o tema da trazabilidade para o tema do leite de pastoreo. A través dun código QR, pois podemos identificar o número de lote, as granxas de que provén e o que están facendo os animais en tempo real desas granxas das que provén ese leite, non? Todo isto para trazalo utilizamos, bueno, gardanse todos os datos nunha rede blockchain e isto permítenos pois dar transparencia e seguridade e, sobre todo, unha diferenciación para o consumidor tamén. Para leválo a cabo, a día de hoxe xa somos 12 persoas no equipo, bueno, a maior parte deles enxeñeiros informáticos, electrónicos, pero tamén estamos 3 veterinarios no equipo e unha persoa comercial para desenrolar a parte comercial. Bueno, nós agora estamos invertidos por Cendal, por Xes Galicia, por Vivo Activo. Somos unha pyme innovadora e somos iniciativa de emprego de base tecnolóxica. Levamos 2 anos, constituímonos en maio de 2020.
levamos actualmente pois iso 2 anos como empresa, a pesar de que levamos comercializando o produto aproximadamente desde novembro. E bueno, non tampouco quería enrollarme moito con isto, creo que se tedes algunha pregunta, pois resolvola sin ningún problema. Gracias, Elio, por tu presentación. Bueno, no sé si hay preguntas de los asistentes. Como os comentaba por el chat, podéis utilizar tanto el chat como pedir palabra para lanzar vuestras preguntas. Vamos a dar comienzo a la segunda parte del webinar. En este caso, los compañeros de Keizuar y de Triple Alfa, Natalia Estevez, Adrián Quinteiro de Keizuar y Álvaro Dosil de Triple Alfa nos presentarán las actividades que han desarrollado a lo largo del proyecto y también los resultados. Nada, Natalia, Adrián, cuando queráis podéis comenzar. Vale. Bueno, buenos días a todos. Yo soy Natalia Estevez, responsable del área de I+D de Keizuar. Y bueno, contaros un poquito a qué nos dedicamos. Nosotros principalmente dedicamos a la fabricación de quesos amparados bajo 2 denominaciones de origen protegida, que son Azúa Ulloa y queso Tetilla. Estamos ubicados en Touro, a tan solo 20 kilómetros del aeropuerto de Santiago de Compostela. Actualmente somos 50 empleados, mayoritariamente mujeres, y tenemos una capacidad de producción de 2,4 toneladas de queso al año y una facturación de 11 millones de euros. Bien, ¿por qué el programa de agrupaciones empresariales innovadoras encajaba en nuestro proyecto? Primero de nada hay que explicar que nuestro proceso de fabricación se basa en la técnica quesera tradicional, en el cual la maestra quesera juega un papel fundamental, ya que es la que toma las decisiones a la hora de fabricar en base, eso sí, a su experiencia. Es decir, que no tiene en cuenta la mayor parte de las variables que están implicadas en el proceso de fabricación. ¿Esto qué provoca? Pues que muchas veces, cuando hay problemas, estos se detectan cuando ya es tarde y además la toma de decisiones para enmendarlos pues también se hace con retraso. Todo ello implica también retraso en el proceso de fabricación e incluso a veces nos lleva a tener que descartar el producto final. En otro tipo de industrias lácteas, la solución pasa por la estandarización de la leche, porque eso lo que permite es, como sabes cómo va a ser la leche inicial, fijas todas las variables del proceso productivo y así consigues llegar siempre al mismo producto final. En nuestro caso, como estamos amparados por las 2 denominaciones de origen, no podemos estandarizar la leche. Entonces, nosotros tenemos que ser capaces de poder fijar las variables del proceso en función de cómo sea la leche de entrada, para poder así obtener siempre un producto homogéneo. Como ya se ha comentado antes, cada vez más la demanda del mercado nos exige homogeneidad en los lotes y unos estándares de calidad más exigentes. Bien, para poder lograr ese objetivo, lo que tenemos que hacer es tener información, disponer de toda la información relacionada con el proceso de una manera rápida y pues, robusta. También tienen que ser datos fiables y lo más rápido posibles. Para poder llegar a esto, ya en agosto de 2019, lo que hicimos fue iniciar un proceso de remodelación y ampliación de nuestra fábrica, con el que no solo pretendíamos modernizar nuestras instalaciones, sino también llegar a adquirir cierto grado de automatización y la digitalización completa de nuestro proceso de fabricación. Cuando salió la convocatoria estábamos a punto de iniciar el proceso de digitalización y por eso este proyecto encajaba a la perfección en nuestro camino. Lo que nos iba a permitir este proyecto sobre todo era diseñar bien cómo tenía que ser la recogida y la visualización de los datos para luego poder sacar mayor rendimiento a las variables que están implicadas en el proceso de fabricación y lograr así optimizar el proceso
y llegar siempre a un producto homogéneo con unos estándares de calidad determinados. Al principio de este proyecto lo que hicimos fue clasificar primero las variables implicadas en el proceso. Así lo que hicimos fue dividirlos en 3 grandes grupos. Por un lado, la materia prima, por otro lado, el proceso y finalmente el producto final. Hay que destacar que el número de variables que tenemos es enorme y debido a la duración y también a los problemas que nos fuimos encontrando por el camino, lo que hicimos fue centrarnos en aquellas variables que están directamente relacionadas con la calidad final del producto, que son al fin y al cabo las que más nos interesa controlar. En el caso de la materia prima, nos centramos en las variables relacionadas con el origen y la recepción de la leche. En este caso, los datos con los que trabajábamos eran datos provenientes de nuestro propio ERP, de las analíticas que hace el Ligal de la leche cruda y también de las analíticas que hacemos en nuestro laboratorio de esa misma leche. En el caso del proceso es donde más variables nos podemos encontrar, pero lo que hicimos fue centrarnos en aquellas que están sobre todo relacionadas con las etapas que tienen lugar en la cuba, ya que son las que más van a definir cómo va a ser la calidad final del producto. En este caso trabajamos con datos también del ERP y contamos con la colaboración de Mainbar Group, que ahora mi compañero Adrián os contará cómo fue un poco la recogida y trabajar con estos datos. Y en el caso del producto final nos centramos en los parámetros de calidad, ya que son al final los que nos van a decir cómo ha ido el proceso de fabricación y qué es lo que tenemos que modificar o mejorar. Aquí cabe destacar que de cara a definir bien las características del producto final, incluimos analíticas que no se hacían de rutina en nuestro laboratorio, como la determinación de la textura o análisis sensoriales más exhaustivos, y también aumentamos la periodicidad de otros análisis para poder así definir bien cómo tiene que ser el producto final y cómo está afectando el proceso al mismo. Aquí también trabajamos con datos del ERP y con datos de nuestro laboratorio. Y ahora mi compañero Adrián os cuenta cómo fue un poco la recogida de datos, creación de bases de datos y todo esto. Buenos días a todos, soy Adrián Quinteiro. Bueno, en esta diapositiva os presento que en Queizuer tenemos la complicación, como la mayoría de las queserías de origen tradicional gallegas, de disponer de datos de todo tipo que son recogidas de forma manual en la mayoría de los casos y almacenadas también en distintos lugares. La mayoría de estos lugares son medios físicos en papel o recogidos de forma manual a plantillas o Excels, ¿no? Estos Excels se van cubriendo de forma manual en el día a día para luego utilizarlos a conveniencia. Como nos decía Natalia, estamos inmersos en un proyecto de ampliación y por eso apostamos por este proyecto. Creemos que era el momento de aprovechar las expectativas ofrecidas por él. Decidimos, para apostar por este proyecto, intentar unificar los pasos más relevantes del proceso productivo colaborando con Triple Alfa, referente en el sector de analítica de datos y Mainbar, como comentaba Natalia. Nuestro integrador de servicios de automatización, aprovechando el potencial de los datos obtenidos entre ambas aplicaciones ad hoc. Bueno, los objetivos técnicos de este proyecto eran o son los de integrar la solución de automatización en la que estábamos inmersos tiempo atrás con las nuevas tecnologías de digitalización disponibles, sobre todo para otros sectores, y que en la industria láctea todavía no están implementadas en ninguna otra quesería dentro de las DOP, tanto Arzuollo como Tetilla. Queríamos, por medio del análisis de variables claves o KPI, mejorar la optimización del proceso de fabricación de las queseras, basado hasta hoy en el instinto y la experiencia de cada maestra quesera, para aumentar el rendimiento de la planta, siendo fiel siempre a nuestra filosofía de eficiencia, sostenibilidad, huella verde, y más hoy en día con los precios de la energía por las nubes. Vale. Queizuer contaba ya con un ERP en su día, implantado desde los inicios, que se había actualizado a un nuevo formato, sobre todo con un lavado de cara y una modernización en el año 2016.
Aprovechamos todo este potencial y todavía se siguen implantando nuevos salones que hoy se van adaptando a medida que la fábrica crece para cubrir las nuevas necesidades o mejorar las existentes. Bajo código de software libre y nos da la libertad de operación a la hora de implantar nuevas soluciones y nos permite integrarlo en proyectos como este, ya que con un par de líneas de códigos tenemos la solución necesaria para comunicarlo con este proyecto y que nos ofrezca todos los datos de la fabricación de forma automática. Del ERP tomamos las órdenes de producción a la hora que son ejecutadas y algunos KPI como número de lote, foto, pH y número de piezas. Cuando surge la posibilidad de participar en este proyecto, rápidamente lo enfocamos con nuestras necesidades, ya que estábamos iniciando un proceso de automatización de la planta, todavía en fase de obras en ese momento, el cual enfocamos ya de cara al Made for Me, estableciendo las KPIs a tener en cuenta para ser recogidos. Decidimos colaborar con Mainbar para crear una aplicación que fuese capaz de recoger todas las KPIs del proceso productivo que interactuase de forma autónoma al operar la planta desde el nuevo sistema de control que se implantaría en la sala de fabricación a disposición de las maestras caseras. Creamos una nueva base de datos una vez definidas las KPIs y donde éstas se iban a generar. Nos encontramos con una ingesta de datos que se producen a diario. Y no solo eso, sino que además se producen en varios puntos y debíamos unificar y almacenarlas, todas ellas simplificando el trabajo para compartirlas con Triple Alfa. Continuamos con nuestro propósito de utilizar el código abierto, por los que nos decidimos por una base de datos no SQL, en este caso MongoDB. Comenzamos a darle forma para ver que éramos capaces de almacenar en ella, quedando hoy en día recogidas las variables de proceso y próximamente las de recepción de leche y proceso de suero. Bien, cuando llegamos al punto de compartir los datos con Triple Alfa, el camino se dividía en dos ramales, de los cuales debíamos elegir uno de ellos. El primero era crear una máquina virtual en nuestro servidor y el segundo, crear una nube de intercambio entre Keyzuar, donde se generaban los datos, Triple Alfa, donde se haría el estudio de estos datos, y de nuevo a Keyzuar, donde se haría la visualización y la decisión en función de los datos. El crear una máquina virtual en nuestro servidor nos gustaba, pero teníamos las limitaciones de procesado y otras de accesibilidad remota. Nuestro servidor actual no era capaz de mantener una operativa, una segunda unidad virtual con la alta carga de procesos requerida para esta aplicación. Además de que la conexión a la red de Internet existente es muy lenta. Todos sabemos cómo es el rural, lo que nos imposibilita el correcto trabajo entre ambas partes, sobre todo para que Triple Alfa pudiese trabajar correctamente. Dicho esto, nos hemos decidido por la segunda opción, la de crear la nube a la que accedemos ambos en el momento oportuno, ya que aunque la conexión a la red no es la más idónea, es suficiente para el peso generado diariamente por la base de datos. Bien, nos encontramos varios problemas, sobre todo estos cuatro son los más. Integración. Tuvimos problemas al integrar los distintos métodos utilizados en la empresa y los nuevos creados, ya que incluso a día de hoy hay datos que solo podemos continuar generando de forma manual, o bien leyendo de equipos a través de software, sobre todo privativo, para exportar estos datos a la base de datos de intercambio. Problemas logísticos. Esto es debido sobre todo al desabastecimiento mundial generado por la pandemia COVID-19 y a la crisis de fabricación y suministro de chips que tuvimos el año pasado y que todavía se siguen, para conseguir algunos componentes claves a la hora de recoger los datos. Por ejemplo, elementos que suelen tener 4 semanas de plazo de entrega se multiplicaron pasando a 16. A día de hoy todavía es peor, pero bueno. De hecho, aquí le agradezco la colaboración a Nino de Glaucor, porque ellos tenían algún elemento en esto que nos prestaron que luego les repusimos. Tuvimos problemas de comunicación. Como os decía antes, en la presentación anterior, los principales inconvenientes de la comunicación de Keyzuar con Triple Alfa eran debidos a la pésima conexión existente entre algunas zonas del rural
aún en los tiempos que corren. Nos garantizaban la conexión de banda ancha ultra rápida a finales del 2021, pero todavía no nos ha llegado. Y la cobertura de la red 4G, que es la que tenemos, no nos suple esta deficiencia. Y ya no hablemos de la cobertura 5G, que ya ni tenemos. Tuvimos también problemas de servicio, debido a todos los inconvenientes que se venían arrastrando de tiempos, plazos de entrega y todas las complicaciones para realizar las puestas en marcha. Las fechas estimadas se han ido retrasando tanto que el arranque de las nuevas infraestructuras como las lecturas de los variables y la recopilación de los datos se han ido retrasando. Por último, en los resultados, a pesar de todos los problemas surgidos, siempre nos quedamos con lo bueno. Y en esta ocasión los resultados obtenidos no son menos. Por mi parte, estoy contento con el desarrollo y los resultados del proyecto, ya que hemos conseguido crear procesos más eficientes, mejorar la trazabilidad de los procesos productivos, optimizando la gestión de las materias primas utilizadas. Hemos aprendido a gestionar mejor el tiempo de trabajo. Nuestra meta es siempre conseguir ser más eficientes. Además, hemos puesto al servicio de la producción de queso una herramienta práctica en la visualización de los datos y la fabricación y la toma de decisiones para la maestra quesera. Y hasta aquí mi presentación. Paso el testigo a Álvaro Dosil, que continúa con la presentación. Hola, buenos días. Bueno, moitas gracias, Adrián e Natalia. A ver que comparto un segundo. Ben, creo que xa podedes ver, non? Sí. Ben, pois, bueno, como comentaba Toño na presentación anterior sobre TP Alfa, bueno, nós dedicámonos a escalar nesta pirámide da valorización do dato, non? Transformar os datos en información, en conocemento e en accións finales. Sempre ten que haber unha acción final que mellore pois, eso, a eficiencia, a rentabilidade dunha empresa. Porque senón os datos non teñen sentido, non? Os datos por si solos non teñen sentido. Incluso a información pode ter algo máis de sentido, pero a información ainda está en todos os lados e temos que saber usala, non? Por exemplo, só hai que pensar en Google, que Google ordena todos eses datos que hai en Internet, danos moita información, pero se non a sabemos interpretar, se non sabemos tomar decisións correctas en base a esa información, pois en vez de mellorar podemos ir no sentido contrario, non? Entonces, que facemos? Pois aquí dunha forma moi resumida ou moi simple, non? O que facemos que é, basicamente, pois, interpretar ou elaborar os KPIs das fábricas e, en base a eso, pois, tomar esas decisións ou prescribir esas actuacións, non? Neste caso, que estaríamos aquí, no caso do vacuno, pois se estamos falando, no, para o que serían as producións ou as explotacións gandeiras, o que nos interesaría, de forma moi resumida, porque non sería só isto, non? Pero interesaríanos mellorar o ratio de grasa por litro producido, non? Porque é o que lle interesa ao final a unha queixería como Bama, pois ter un leite con os bons porcentaxes de grasa para conseguir o seu queixo. Non só a grasa, por suposto, pois que tamén hai que aumentar a proteína, e, bueno, tamén incluso non pode ser, igual non é só a grasa, senón tamén os ácidos grasos, non? Hai que mirar moitas variables así, pero, bueno, esta é unha forma un pouco resumida para explicarla. Eso desde un punto de vista da produción, que depois, bueno, cando comentareivos na próxima presentación sobre o proxecto GEL-1000, como intentamos mellorar isto. E, por outro lado, temos o que sería o que busca xa a queixería, a elaboración, non? Que sería o rendemento desa grasa, é dicir, cantos kilos de queixo son capaz de producir a partir de cada kilo que me chegou de grasa, non? Conseguir mellorar esa eficiencia. Bueno, pois iso é exactamente ao que nos dedicamos, non? Pois conseguir aumentar todas ao final a rentabilidade, que é o que todas as empresas buscan. Entonces, aquí están os pasos, que tamén se comentaba antes Toño, non? Que serían
primeiro, identificar os KPIs, recoller os datos, estruturalos, extraer ese valor e visualizalos. Na primeira fase, que sería de identificar os KPIs, pois, como nos estaban comentando ahora Adrián e Natalia, pois foi totalmente eles, que son os expertos no proceso, son quen saben identificar perfectamente que KPIs son interesantes. Isto é tamén habitual en calquera empresa, non imos a ver nunca mellor que a propia empresa que é o que lles interesa. Entón, aí hai que traballar moi estritamente con eles ou incluso directamente escoitar simplemente, sin máis. A segunda parte é recoller os datos, neste caso tamén foi esa Keizúar, Adrián máis Natalia, que fixeron todo este traballo. En moitos casos tamén colaboramos aquí, pero eles neste caso eran suficientemente expertos tamén para facer isto. A terceira parte, o terceiro paso é estruturar os datos. Aquí foi que nós recollemos todos os datos de produción, de análisis do produto, de todas as mostras do legal, do RP, etc. Bueno, recollemos e hai que relacionalas todas elas, non? Para conseguir pasar de simples datos a información. Depois, hai que extraer, hai que transformar eses, como dicíamos, eses datos en información en conocemento e, finalmente, visualizámolos, que depois enseñareivos os dashboards finais que conseguimos. Entón, este é tamén o proceso de transformación que vos explicaba antes xa Toño. A primeira fase que chamamos Business Translator, que basicamente é entender que é o que se fai nunha planta industrial, nas operacións, pasalo a preguntas ou a modelos matemáticos, ser capaz de analizar eso con as matemáticas, con cuentas, cuantificar todo este proceso. A continuación, unha vez que tes eso, hai que recoller os datos, modelalos e preparar un dataset e estes informes, que este sería máis ou menos aquí neste punto donde estamos ahora neste proxecto. O proxecto ainda non está acabado, ainda ten un pequeno recorrido máis, pero, como falábamos antes, os tempos son limitados, e claro, para empezar con esta parte de modelado de machine learning, etc., pois hai que ter os datos e o que fixamos foi, nesta primeira parte, definir todos os modelados, recoller os datos, e agora que empezamos a conseguir un volume de datos aceptable, empezar con esta parte de prescripción. Todo isto, entonces, como se recollen os datos ou onde se gardan e que é o que se fai con eles? Aquí para explicarvos rapidamente o que é un data lake. Un data lake podes entender eso como un sitio onde metes os datos un pouco a bruto. Entran nun data lake en contra do que é unha base de datos tradicional que se usa normalmente. Aquí métense os datos de forma tal e como se generan, con certas características de calidade e tal, pero acábanse metendo directamente en bruto. Métense os ficheiros tal e como veñen, en formatos XML ou aquí JSON, Parquet ou TXT, etc. Calquera tipo de formato. E tamén imágenes ou textos, emails, etc. Podese meter calquera cousa aquí. Neste caso, a maioría dos datos son en formato TXT, en formatos de simple lectura. Entón, aquí agora, unha vez que tes aquí todos os datos, todos están xuntos e están disponibles para o análisis, pero hai que ter en conta isto, de que a partir de aquí o interesante ainda é analizar os datos, non están directamente disponibles para consumir, senón que unha persona que queira entrar directamente no data lake ten que pensar que os ten que tratar ainda para empezar a entendelos. Que sería esta exploración de datos que se comenta aquí. Despois de aí, os datos fluyen como analizados ou procesados, que é o que estamos comentando. Hai que ter tamén procesos de calidade do dato, hai que asegurarse de que estes datos sempre teñen unha certa calidad, porque senón, en vez de ter un data lake, empezas a ter o que sería un lago de lama ou de basura. Empezas a encontrarte con que toda esa información non a entendes, non é moi difícil de tratar. Entón, hai que asegurarse de que eso está sempre accesible e sempre con certa calidad. E, finalmente, os analistas recollen todos eses datos e analízanos. Aquí estarían os consumidores de datos que van recollendo os seus datos con unha certa seguridade, que a seguridade é un requisito de base, entón sempre hai que telo en conta.
e cada usuario pois, vai recollendo a información que lle interesa para analizarla e sacar conclusións. E despois pódense crear tamén os pipelines que directamente se tratan os datos, se os modelan para que sean, ese sí, que se sean consumibles por calquera usuario non especializado, non que queira entrar aquí. Vale? Entón, bueno, esta sería un pouco a idea dun data lake. E que datos temos aquí? Este sería o noso data lake. Pois nós aquí estamos recollendo os datos do legal, estes recollémolos directamente xa dentro da página do legal. Hai que dicir que, bueno, no proxecto, bueno, os comentarei despois, pero no proxecto Wellmill, que estamos traballando con a empresa de Extremadura, pois eles están a anos luz do que temos aquí. Aquí no legal podes acceder aos teus datos ao día seguinte de que foi recollida a muestra, en cambio lá teñen que pasar unha semana, chegan os datos en formato PDF ou Excel e despois ainda os teñen que tratar. Non teñen visibilidade instantánea deses datos. Recollemos os datos de produción, como comentaba antes Adrián, recollemos outros datos moitos datos de produción, como os pHs, etc. Os datos todos do RP, tamén datos de textura do produto final. Datos por un lado de produción, tamén do produto final. Problemas que nos encontramos hasta agora, bueno, que algúns sistemas non están preparados para traballar de forma automática. Por exemplo, bueno, hai varios, ¿no? Que temos que extraer os datos manualmente. Entón, eso implica que non se poda facer unha automatización de todo o proceso digital, ¿no? De recoller os datos de forma automática e leválos directamente ao sistema. Entón, unha persona ten que ir aí unha vez ao día, unha vez cada 2 días, unha vez cada o tempo que sea necesario, extraer eses datos e subilos a esa carpeta tamén que nos mostraba antes Adrián. Bueno, o paso seguinte sería, claro, automatizar todo este proceso para que fora menos dependiente do ser humano, ¿no? Que non houbera tantos errores que se poderán producir. Os datos, aquí presentan diferentes frecuencias de refresco. Non é que sea un problema, non é un problema realmente, é unha dificultad ahora despois de presentar os datos, pois que, claro, cando intentas ver os datos dunha produción, pois que hai datos que se refrescan unha vez a semana e nunca podes ter toda a información no certo momento. Está normal, tamén polas frecuencias que hai de analizar os datos ou analizar o produto, pero, bueno, tamén o ideal sería ter a máxima frecuencia posible, pero tamén iso implica un coste e tamén é normal que non o haxa. En algúns casos, bueno, tendo en conta que estamos empezando con este tipo de procesos, hai que facer algunhas suposicións para analizar eses datos. Pois hai casos no que non existe toda a información e hai que seguir investigando aí nesa información, recollela para evitar ter que supoñer nada. Algúns sistemas como RP non están pensados para cruzar todo ese tipo de datos, non? Entón, falta información. Hai que ter en conta que o RP non é un sistema de produción, non é un sistema que estea pensado para revisar ou relacionarse con calquera ámbito de produción. Entón, é normal que aí falte información tamén. Hai que traballar un pouco máis e iso son dificultades que se subsanarán nos próximos nos vindeiros meses, sin problema. Entón, estes serían os pasos típicos dun proceso, os estadios típicos de calquera empresa, non? Que primeiro recolles datos que están inconexos, despois enteraste do que está sucedendo cando faz un descriptivo, analizas por que sucede, con eso que son diagnósticos, e despois que cando sucede faz o que sería o predictivo, e o prescriptivo é entender que podemos facer a continuación. Pois, bueno, neste proxecto teríamos aquí, entender que cando sucederá algo. Temos o descriptivo, entendemos por que sucede, e, bueno, estaríamos aquí adiante. Agora, a última fase, que sería diseñar ou visualizar os datos. Entón, que ten que cumplir un bo dashboard? Pois ten que cumplir que ten que dar información do negocio, tens que ter o conocemento do cliente para ser capaz de transmitir ao cliente toda esa información e ten que organizarse
organizar a información para ser claro, non? Entón, como deben de ser eses KPIs e como debemos presentarlos? Os KPIs deben dar sempre, como dicíamos, lugar a actuacións. Non pode haber ningún KPI que sea simplemente descriptivo e que sea por curiosidade. En moitos casos encontrámonos de que hai xente que di, esta variable é interesante. Por que é interesante? Se vai mal, se dá un -3, que significa? Se dá un +1000, que significa? Se non vas tomar ninguna actuación con eso, pois esa variable realmente non é interesante. Igual é algo que está relacionada con esa, pero non esa, non? Teñen que comunicar a información rapidamente, teñen que ser moi claros, ten que haber poucos indicadores no dashboard de que todos eles dean ser de información, porque senón chegas a que ves aí un barullo e non és capaz de entendelo. Ademais, deben de ser visuales, ten que ser gráficos, ten que se ler en paralelo, porque se puñemos texto, o texto lees en serie. Entón, é un problema, eso non é rápido, non é accesible, non? Que sería outra cualidade, que teñen que ser moi accesibles. E, ademais, teñen que ser creíbles, teñen que ser todos moi consistentes, porque se de repente te encontras un dato e outro, dous datos, vamos, que son contraditorios, perdes credibilidade, esa non é o usuario, a persona que este aí vendo ese KPI, pois só descarta. E, bueno, como dicía, ten que ser claros e eficientes, non? Para que os entendan. Entón, este sería a primeira pantalla do dashboard que creamos. Como vedes, aquí, a este lado, a esquerdo, temos tres filtros, un que sería un filtro temporal para seleccionar en que día estamos, un filtro de lote de produción e un filtro de mostra de materia prima. O que se intenta ver neste dashboard ou nesta primeira pantalla sería como foi a produción do día antes, non? Entón, aquí realmente esta fecha ten que intentar filtrar sempre o que pasou no día antes ou nestes días anteriores. E isto que vemos aquí á dereita sería o proceso, o que queremos, o que realmente nos interesa. A partir de aquí, por que estado da materia prima? Porque ten que haber un contexto sobre que é o que está pasando co proceso, non? Ou como chegamos a ese proceso. Neste caso, aquí na fabricación de queixos, é moi importante a materia prima. Entón, como dixíamos, aquí podemos filtrar un lote en concreto, que sería o do día antes ou dos días antes, mostraríase aquí a información, e todas as materias primas, todas as mostras relacionadas con eses lotes. E tamén podemos ver, se estamos interesados nunha mostra concreta, tamén seleccionado. Pinchando aquí, se queremos ver máis en profundidade datos da materia prima, podemos ver, pinchando aquí, vamos a esta nova pantalla, que se nos daría os datos todos do legal desta mostra, destra ou de varias. Teríamos aquí a media, aquí podemos seleccionar unha ou varias, incluso por tempo. E temos o reconto de células somáticas, bacteriología, punto quiroscópico, todas as variables que foran interesantes. E aquí, a súa evolución. Aquí teríamos medias e aquí teríamos a evolución. E pinchando en cada un deles, en cada un destes botóns, poderíamos ver cada unha por separado. Aquí, como vedes, non se ve demasiado porque están todas as variables postas á vez, están fora de escala. Pero, se vas pinchando nun ou noutro, se verían independentemente. E despois, pinchando aquí en detalle, este sería outra vez a primeira pantalla, queremos ver máis en detalle o proceso, e vámonos aquí. Entón, nesta pantalla temos o proceso e temos o produto terminado. Cales son as variables máis interesantes do produto terminado? Son o pH, que nos daría o valor do pH final, e a textura, que se mediría a través da forza máxima do medidor. E tamén o análisis sensorial. Neste caso, aquí ponemos que regular. Despois, seleccionando, podemos filtrar cada un dos lotes e veríamos un lote en concreto ou vemos tamén outra vez, como comentábamos, medias. E vemos todo o contexto. Para este produto terminado, fíxose nestas condicións de proceso e con estas materias primas. Con isto, danos unha visión global ou integral de todo o proceso. Hai moitas máis variables, moitas máis que son interesantes, e estas outras interesantes serían a segunda orde, que ainda hai que acabar de perfilar e mostrar. Aquí termina a miña parte, vos paso outra vez a Adrián e a Natalia. Nada, pola nosa parte, decir que o que esperamos a futuro, a partir de, por un lado, dos vosos dashboards, vamos poder seguir analizando o noso proceso de fabricación, van ser moi útiles de cara a ver realmente que é o que está afectando a calidad final do produto e así tamén dar información ás mestras queixeiras para que poidan actuar
un pouco antes, ainda non anticipadamente, pero por menos un pouco. O que esperamos facer é acabar de integrar as variables que faltan, non só as que vimos que están relacionadas ca materia prima, o proceso, o produto final, sino en sí todos os datos que se podan recoller da fábrica, pois desde as limpezas, mantementos, o que afecta aos consumos de enerxía, de auga ou da nosa propia depuradora. Todos os datos o que pretendemos é recollelos, analizalos e ser capaces de con toda esa información anticiparnos a calquer problema que haxa. Polo tanto, chegar a ser unha fábrica inteligente, que non é fácil, pero esperamos chegar a eso, e ao mesmo tempo conseguir ser unha fábrica máis eficiente e sostenible, que ao fin e ao cabo é o que é o noso objetivo, como tamén decía Casa Grande de Xanceda, Marcos, que ao final é o que buscamos, cerrar o círculo e conseguir unha fábrica o máis sostible posible. E pola nosa parte, nada máis. Bueno, pois gracias Natalia, Adrián e Álvaro. Abrimos turno de preguntas, non sei se algúns dos asistentes quere facer algunha preguntiña para o caso de Queizuar. Se non damos paso xa á última presentación que tiñamos hoxe no programa. Cando queiras, Álvaro, podes nos presentar o proxecto que estades desenvolvendo en colaboración, este proxecto CDT Well Milk, que estuda o efecto do benestar animal sobre a calidade da leite en orixe. Sí. A ver que vos comparto outra vez. Ben. Xa podedes ver, verdad? Sí, Álvaro. Sí. Bueno, pois, eso, como ben dixía ahora Noelia, pois temos este proxecto que é un proxecto CDT que se chama Well Milk e que no que intentamos analizar pois, o efecto do benestar animal eso, sobre a calidade do leite, non? No que ven sendo en producción. Para este proxecto temos dous socios, por un lado temos a PSBet, que son, bueno, xa vos lo comento aquí nas seguintes presentacións, pero que é unha empresa veterinaria, e Coprado, que é unha cooperativa de caprino, sobre todo, que está en Extremadura, en Cáceres. Vale, cal é a motivación do proxecto? Bueno, pois primeiro o cliente final, o interés que hai por este tipo de solucións, non? Como indico aquí, pois o cliente, hai un crecente interés dos consumidores en aspectos éticos e ecológicos, non? 73% dos consumidores compran produtos por motivos éticos ou de sostenibilidade. Aquí hai que ter en conta podemos ver o gran éxito de Casa Grande de Xanceda, por exemplo, que aquí no que ven sendo a produción ecológica, eles arrasan. Este proxecto non ten nada que ver con eso, non chega a eses niveles. Isto estamos falando de producións en intensivo, este benestar animal, pois eso, é para producións intensivas. No caso de Xanceda, como din eles, as vacas son moi felices. Aquí, pois, teríamos un paso atrás ou un bastante por baixo ainda, non? Entonces, aquí está claro que sobrepasar ese mínimo legal, non, permite diferenciarse, se parte da competencia, e hai unha serie de sellos que se certifican que estás nesas condicións e que este produto, pois, que cumple un benestar animal, pois, mellor. Entón, o objetivo, pois, sería intentar diferenciarse neste sentido, entender que é o que pasa cando estamos aí. Entonces, tamén temos que o sector gandeiro, de produción gandeira, é un sector con un enorme potencial, é brutal. Aquí tamén temos o caso de Innogando, que tamén nos comentaban agora, que tamén é super interesante. Vemos que están traballando en digitalizar e aí, bueno, o campo é enorme. Aquí, bueno, comento varias cousas, pois, por exemplo, a maioría dos factores do benestar animal que poden afectar a produción ainda non foron cuantificados, vale? Sabemos, todo o mundo máis ou menos sabe que é o que afecta e que é o que non afecta, pero temos todos unha intuición,
unhas ideas, unha opinión de como vai, pero sin datos non deixa de ser eso. Un pode pensar unha cousa ou outra contraria e tomar decisións distintas e ao mellor estar incluso máis ou menos acertados, porque esa variable ni sequera ten por que ser determinante, non? Entonces, canto afectan realmente os ruídos, os gases, a calidad da agua, etc. Vale, pois aí estaría un punto importante. É un sector con unha digitalización moi incipiente, vale? Hai moito por digitalizar, moitísimo, inda que hai moitas cousas, falta ainda moitísimo, hai moitísimo que aprender. É necesario diseñar sensores específicos para a industria gandeira, non? Tamén, como contábamos agora, Innogando son un caso moi interesante. Nós tamén traballamos con outra empresa que se chama SC Robotics e tamén nos fixeron sensores dedicados tamén para isto. Non existen solucións no mercado que gestionen o volume masivo de datos asociado a unha trazabilidade individual dos animales nestas grandes explotacións. Hasta agora mismo pasa un pouco que comentábamos ahora xusto con Bama ou con Keizuar, ou con Xenceda mesmo, os sistemas que hai, un RP ou Uniform ou todos estes sistemas, o que fan é registrar unha serie de valores para un campo concreto, pero non se relacionan todos entre eles, e hai moito que relacionar. Aí, nesas relacións, é onde conseguimos saber exactamente tomar decisións, aprender a tomar esas decisións que nos leven a mellorar. Entón, cales son os objetivos? Pois medir e cuantificar con precisión o benestar animal nas granxas. E iso temos que axudar a tomar mellores decisións que aumenten a rentabilidade final. Estes son os objetivos fundamentales, pois hai que medir e cuantificar para aumentar a rentabilidade final. Entón, un pouco máis descrito, con un pouco máis de literatura, que é o que queremos facer? Pois, escalar, como dixíamos antes, escalar na pirámide de valorización do dato, pasar de datos a accións. E queremos crear un sistema automatizado de captura, almacenamento e análise de datos que permita predecir a calidad do leite en función dos factores de benestar animal e prescribir esas mellores prácticas en base, calquera técnica, que teñamos machine learning, pero non ten por que ser exactamente, e mellorar, pois iso, o nivel de productividade e eficiencia das granxas, que é moi importante. Quen somos aquí? Pois, por un lado, está o consorcio, que son PSB e Coprado. PSB, como dicía, é unha empresa veterinaria que están especializados no control da calidad higiénico-sanitaria do leite. E Coprado son unha cooperativa de caprino que se cumpleu hai, creo que foron 2 ou 3 meses, os 50 anos de historia. Como dicía, eles son especialistas en caprino, entón, desta forma, xuntamos ou temos, por un lado, o que sería a produción de leite vacuna, por outro lado, a produción de leite caprino, e cubrimos gran parte do mercado. Os desarrolladores de tecnología, está, por un lado, como decía, SC Robotics, foron os encargados, SC Robotics, que foron os encargados de preparar os sensores para a instalación de vacuno, e Ventum, esta de aquí de abaixo, que son os que se encargaron dos sensores na parte de caprino para Coprado. Despois estamos nós, que somos os que integramos todos estes datos e preparamos a plataforma de análise de datos, e hai máis de agroalimentaria, que son os gestores do proxecto. Para isto estamos traballando con a granxa de vacuno, como os comentaba, que se chama Granxa Pazos, que está en Mazaricos. Como sabedes, Mazaricos é o maior produtor de leite, o ayuntamiento con o maior produtor de leite de todo Galicia agora mismo. Esta granxa é unha granxa moi nova, que ten agora mismo, creo que son 4 anos de vida, 3 e medio. Entón, é unha granxa moi ideal para preparar este proxecto. E, por outro lado, temos a Coprado, que nas súas propias instalacións xa estamos a facer as probas. Entón, os factores de estudio que se utilizan para isto, aquí hai moitos, hai incluso máis que todos estes, pero hai que entender todas as variables que poden influir. Variables do ambiente interno, poden ser o ruído, a temperatura, polvo, gases, luz, humedad, condicións climáticas en general, o modelo de produción, se estamos aquí en pastoreo extensiva e intensiva, neste caso temos unha produción intensiva, localización, exactamente onde estamos, tanto un pouco a nivel macro como a micro, sabendo por onde nos entran as chuvias, os ventos, as corrientes, para saber se está ben ventilada a cuadros ou non, como se conserva o leite, as condicións estruturales, que tamén son moi importantes, sobre todo tendo en conta
as granxas aquí son, en general, moi tradicionales, agora están cambiando, están facendo moitas granxas novas, pero hai moitas que veñen as estruturas de moi vello, entón son complicadas e en moitos casos hai que facer reformas. Despois tamén o manejo, pode ser a calidad da agua, a temperatura da agua, etc. Características das vacas, as súas razas, a idade, o número de partos, etc. E tamén o que veñen comendo. Entón, ao final, acabamos tendo indicadores de calidade e cantidad. É tan importante a calidad do que produces como a cantidad. Entendida a calidad como aquilo que necesita a industria para facer o seu produto. Todas as granxas venden leite ou cobran o leite a partir dunha fórmula de pago que proporciona a industria. E nesa fórmula de pago, por un lado, levas un dos factores que valoran é o volumen. Podemos falar dos 30, 35, 40, dependendo da granxa, está aí esos céntimos por litro, ou alrededor de 35 céntimos por litro. E despois, tes unha prima a maiores por punto de grasa a partir dun certo valor ou de proteína ou de certas características que lle poden interesar a cada industria. Pero hai que ter moi en conta que o que queremos é maximizar esa fórmula de pago. Nunca queremos producir máis leite por producir máis leite. En que nos beneficia eso? A onde queremos chegar? O que queremos é, producir moito menos leite, pero producir con as mellores características, e esas mellores características hasta un certo punto, hasta que nos permitan ser o máis rentables posibles. Entonces, de onde partimos? Pois partimos de ter todas as variables, como dicíamos, recollémolas, empezamos a calcular, empezamos a relacionalas e a calcular, ordenadas. Pois iso, temos a raza da vaca, a edad, a condición corporal, etc. E xuntamos todo nas características da vaca, xuntamos nas súas características de alimentación e saúde e no seu confort, como se encontra a vaca. Todo iso relacionámoslo e entendemos todo cal é a súa produción, cantos litros produce e con que características. E, ao final, a partir disso, claro, temos esa rentabilidade que vos comentaba. Isto, visto dunha forma tamén moi simple, moi simple, temos o histórico de datos, es que estamos representando en dúas dimensións. Isto non son dúas dimensións, isto son, como vedes, moitísimas variables, entón hai que facer estudios bastante complejos, hai que usar métodos de análisis profundos, non é así simplemente dúas dimensións, pero, para que se entenda, creo que é unha boa forma de entenderlo. Entón, aquí poderíamos ter todos os datos de todo o histórico de datos, todos estes puntos, no que teríamos, arriba, a produción e abaixo, todas as características das vacas e das cabras. Entón, encontraríamos que hai uns certos valores que son os mellores. Aquí as vacas produciron nestas condicións, produciron a máxima produción. Entón, vamos a entender que significa iso, que modelo de produción había aí, que pienso se tomou nestes casos, que raza, que superficie tiñan as vacas para poder moverse, canta agua bebían, en que condicións estaba a agua, etc. Todas esas condicións é as que hai que, ao final, intentar maximizar, para intentar reproducilas, reforzalas e reproducilas no futuro. E ter en claro tamén cales son os peores casos, entón intentar escapar disso. Podemos entender que unha vaca pode ter problemas de salud e cando produciu menos. Hai que intentar, iso é moi evidente, pero intentar escapar desas situacións, ter que tomar esas decisións para ver cando podemos escapar disso. E temos que ter moi claro tamén que temos que conseguir os máximos globales, sempre. Neste caso, por exemplo, aquí podemos ver que hai máximos locales que podían ser pero temos que asegurarnos de que imos cara a isto. O importante é que todas as vacas, por exemplo, sean capaces de producir a máxima calidad, o máximo volumen, non unha vaca ou dúas que teñes na tua instalación. O importante é conseguilas todas. E, ademais, conseguir aumentar a tua rentabilidade de forma global. Non ten sentido que ti penses que queres maximizar a túa produción para a túa produción en calquera caso se o teu retorno de inversión é moi baixo. Entón, tens que intentar conseguir as condicións para que ao final a rentabilidade sea máxima e de forma integral. Como se
organiza este proxecto? Bueno, xa como vos comentaba, por un lado temos a parte de vacuno con PSBet, que son os encargados desta parte. Temos a granja experimental, que sensorizamos con ST Robotics e recollemos datos de históricos a partir dos sistemas que eles teñen instalado da sala de museo. Por outro lado, temos a parte de Caprino, con Coprado, que eles teñen unha granja experimental, da que recollemos datos cos sensores de Ventum. Temos tamén a base de datos históricos de todos os datos que teñen ali, co RP, tamén sistemas de produción, e tamén teñen unha fábrica de piensos, que tamén queren recoller datos desa fábrica. Entonces, na parte de vacuno, agora acabamos de instalar os sensores hai unha semana ou dúas, estamos aquí tamén, bueno, como vedes, ST Robotics foi o que preparou os sensores e montou nos Glaucor, que tamén está aquí neste proxecto do Machine Learning for Milk, e aquí vemos os sensores instalados, varios sensores. Como dicía, instalaronse hai unhas 2 semanas, ainda non temos, estamos recollendo os datos, acabando de preparar o modelo de datos, pero ainda non temos o dashboard para enseñar. Por un lado, estaría isto, por outro lado, temos todos os históricos de datos, non? Que temos por aquí o sistema de Musido, que neste caso é ETGEA, temos datos do legal, Cigacol, temos datos tamén en Excel de producións, alimentación, etc. E temos datos de auditorías welfare. Vale? Aquí temos que, neste caso, PSBet, son auditores de benestar animal, e estas auditorías pois fanse normalmente en papel, ou facíanse todas en papel, e agora o que estamos intentando é terminar unha aplicación, está casi terminada, para digitalizar estas auditorías, de forma que a persona, o auditor, vai pola granxa con móvil, vai tecleando todo, e ao terminar, tan pronto termina esa auditoría, te o informe, genera o seu informe, e se lle podes entregar ao gandeiro. Claro, no pasado, tiñas que, unha vez que acababas, ibas ainda para a oficina e preparabas un documento con todos os datos que ainda che podía levar, pois, ao mellor, 2 horas máis. Unha auditoría destas leva alrededor de 4 ou 5 horas, dependendo da granxa, e depois, ainda, ao mellor, 2 horas máis en generar o informe. Neste caso, acabaría estar forrando esas 2 horas. Bueno, este sistema tamén só estamos integrando no sistema do Wellmilk, integraríase todo xunto. Por outro lado, para a parte de Caprino, temos tamén a granja experimental, xa están todos os sensores instalados, tamén acabaron de instalalos hai pouco. Bueno, hai que dicir que, claro, este proxecto, a verdade é que leva un pouquiño de retraso tamén, porque con todos os problemas de logística que houve últimamente, sensores que pensábamos que nos iban chegar xa en 2 meses, creo recordar, ao final tardaron bastante máis, creo que por orden de 6 meses ou algo así. Entón, bueno, leva todo ese retraso. Depois, bueno, como dicía, temos tamén a base de datos históricos e a fábrica de piensos na que se teñen todo recollido en bases de datos e que agora queren que nos van pasar directamente. Bueno, para medir o benestar, como vos comentaba, esta aplicación, o DailyCheck, que é un software de automatización das auditorías. Aquí temos algunhas das pantallas, algunhas das súas características, que ten indicadores basados no animal, na localización, etc. Todas as variables que a lei exige que se midan para este tipo de auditorías welfare. Unha arquitectura de partida, que foi por onde empezamos para recoller os datos, teníamos todos os sensores que recollemos e subimos á nube, esta sería a parte da nube, e aquí, recollémoslos, aquí está unha visión un pouco preliminar tamén, pero isto serían, aquí sería o hub de entrada dos datos na nube, aquí sería un procesamento en tempo real, e pois temos simplemente o que se chama unha arquitectura lambda, é unha arquitectura típica que se usa, que temos un camiño frío, que son os datos que non vas a usar rapidamente para traballar, pois gárdalos nunha base de datos que non se grandes exigencias, que podes ler en calquer momento, pero non de forma rápida. E os datos que vas a necesitar para facer análisis de datos e que vas a necesitar de un uso intensivo, pois noutro tipo de base de datos máis eficiente. E pois as conclusións, aquí sería o proceso de análisis e as conclusións gárdanse nesa base de datos que chamamos do camiño frío. E finalmente, pois, visualícense a través dunha API ou dun Power BI ou do que se necesario. E que hai detrás desto? Pois aquí un random forest, pero hai moitas posibilidades de análisis, técnicas de
de análisis en Machine Learning ou incluso técnicas estadísticas básicas. Nós solemos intentar usar sempre técnicas estadísticas o máis básicas posible. Máis básicas enténdese como que describan os procesos de forma moi detallada, non? Porque o Machine Learning, pois aí metes datos e sale o que lle cadra. Hai que perdes a visibilidade do que está pasando aí dentro. Entón, que a estadística eres moito máis consciente de todo o que está pasando e se tens que mellorar algo é moi fácil entendelo e ser capaz de melloralo. Vale? Entón, intentamos, por esa razón, ir sempre a esas solucións. Bueno, un pouco máis outra vez volvendo ao mismo de antes, non? Os pasos que vos contaba no proxecto de antes, que son os pasos típicos que hai que dar para un proxecto deste tipo, entender que é o que está pasando no entorno, na produción, que sería este paso de Business Translator. Neste caso, pois, como dicíamos, temos a PSBet, que son os expertos neste asunto, que nos axudan a pasar o problema a datos, a modelos matemáticos. Despois, nós modelamos todo isto e sacamos ao final os informes e, ademais, despois esas prescripcións, que é onde queremos chegar ao final. Nada máis, con isto termina a presentación, a todo o que vos quería contar. Se tenéis algunha pregunta, pois un placer responderos. Bueno, si no hay preguntas, bueno, también desde el clúster podemos trasladar el contacto de alguno de los ponentes si alguien quisiera contactar con ellos a posteriori para cualquier consulta, ¿no? Pues nada, sin más queríamos agradecer, estamos un poco fuera de tiempo, a todas las presentaciones de estos proyectos tan interesantes. También agradecer a los participantes el haber asistido hoy, que por circunstancias, bueno, hemos tenido que cambiarlo a formato online, pero esperamos que las próximas pues podamos volver a la presencialidad, ¿no? En otras circunstancias. Simplemente citar que esta línea de proyectos desde el clúster es estratégica, además está siendo potenciada por el Ministerio dentro de la línea de agrupaciones empresariales innovadoras y asociado a los fondos Next Generation, con lo cual estamos abiertos desde el clúster a recibir ideas para nuevos proyectos en esta línea o para replicar o continuar proyectos que estamos desarrollando ahora mismo en esta línea de agrupaciones empresariales innovadoras, que estamos replicando la aplicación de distintas tecnologías en distintos sectores productivos dentro del sector alimentario. De hecho, se prevé de forma inmediata en el mes de junio salga una nueva convocatoria de financiación de proyectos y justo hace unos días acabamos de presentar pues 2 más, ¿no? También recordar que en esta línea tenemos otro proyecto que cierra ahora a fin de mes, este mes de marzo, que es un proyecto que se denomina FoodTechInc, que es el estudio de la aplicabilidad industrial de indicadores colorimétricos, en este caso para monitorizar la frescura y calidad de alimentos frescos, envasados, y que bueno, tendrá lugar el próximo jueves. Este sí que de forma presencial en el Centro Tecnológico de la Carne en la Tecnópole, en Ourense. Si alguien que también quiere asistir, pues aún está a tiempo de inscribirse. Y bueno, después de estos pequeños recordatorios, nada, simplemente agradecer a todos y damos por cerrado este webinar. Muchas gracias.